E que facemos para descomprimir? Pois facemos fundamentalmente, a nivel lumbar, unha microdisectomía. Utilizamos un microscopio que é este de aquí. Non é un microscopio pequeniño como habitual. É isto que temos aquí, con pantallas e con os visores. Estamos operando un campo moi pequeniño. Chámase micro porque realmente o campo quirúrxico ten 2 centímetros de diámetro. Nada máis. Estamos con micromovementos. Entón, é unha cirurxía moi pouco invasiva. Sacamos moi pouca parte da vértebra para entrar e para sacar a hernia discal e deixar descomprimido o nervio, que é o que facemos. Basicamente, facemos unha ventaniña aquí no oso e entramos para descomprimir a raíz que pode estar salindo por aquí ou que pode estar salindo por aquí. E facemos unha ventanilla e descomprimimos, quitamos a hernia discal e descomprimimos esa raíz. Eso é o que facemos. Solamente eso. E ese é o indicado a facer no caso dunha hernia discal compresiva que causa unha lumbociotalgia ou unha cervicobraquialgia. No caso da cervicobraquialgia o que facemos é unha microdisectomía anterior, porque non podemos entrar por detrás, porque temos a médula espiral polo medio. E cando se trata dunha cervicobraquialgia por unha hernia discal cervical, entramos por diante. Entramos por diante, por unha abordaxe que é relativamente seguro, facemos moitísimas veces, ademais, no ano, e sacamos todo o disco, incluído a parte de atrás, que é onde está a hernia discal, e descomprimimos a estrutura neurolóxica que está comprimida por esa hernia discal. E aquí sí que poñemos un cajetín no lugar do disco para unir un corpo con outro.